Valcárcel con José Ramón Seara, porque imos falar dos instrumentos musicais do Pórtico da Gloria, de moitas maravillas, e falar algo dixeron aí de primicia. Que vai pasar aquí, José Bueno, la Ramón? primicia precisamente, tenemos aquí a Manolo Brañas, que va a ser uno de los ponentes de esta charla concierto, y esa primicia va a consistir en que vamos a poder ver los primeros el vídeo que han realizado sobre su último CD, que va a salir estos días al mercado. Es un CD que lleva el nombre de Godaxe, que es fiesta en Barallete, y el vídeo que vamos a ver es una de las canciones, uno de los cortes de ese CD, que es el corte dedicado a Vide, es decir, a la cántica número 125 de Alfonso X el Sabio. Yo he tenido la ocasión de poderlo visionar ahora y puedo asegurar que es una obra muy bien trabajada, preciosa, con unas imágenes además de la catedral extraordinarias y naturalmente la calidad de sonido exquisita. Manuel, tendrás algo que decir despois desas alusións, non? Bueno, primeiro vamos, hoxe é a primeira vez que presentamos este vídeo, que ademais foi un vídeo que gravamos utilizando os instrumentos do pórtico da catedral que reconstruímos no obradoiro aí da Diputación donde estou. E bueno, quero dicir que estos instrumentos xa pois estuveron pois en exposicións por España, por o estranxeiro e demais. Carlos Núñez estuvo actuando con eles incluso no pórtico na catedral fai un par de anos, un concerto e tal. Pero non tiñamos así unha grabación feita con estos instrumentos sonar nun disco. Entonces na grabación esta no CD que vamos a sacar hai un tema que é Cantiga de Alfonso X e está dedicada pois con instrumentos, feita con instrumentos do pórtico e de da catedral e das cantigas. Fantástico. Imos vos.